Imos coa información deportiva. O Concello de Portosón e o Náutico de Portosín impulsan por terceiro ano a Escola de Vela Infantil. Está pensada para nenos de 8 a 12 anos e para darlle un impulso a este deporte no municipio. O Centro de Interpretación Castro de Baroña de Portosón acolleu esta mañá a presentación da nova edición da Escola de Vela Infantil do municipio. O Concello Náutico de Portosín volveron a unirse por terceiro ano para sacar adiante este proxecto no que todos os nenos de entre 8 e 12 anos que o desexen poderán sumarse. Tentar incentivar e dar a coñecer a actividade e tamén as posibilidades que ten o mundo da vela. E aquí no Concello creo que o deporte que máis nos laureou, porque aquí temos a Iago bioolímpico, tanto en Río como en Tokio, quedamos con ese sabor agridulce nas últimas Olimpiadas, pero bueno, é o... Ahora necesitamos un reemplazo para Iago, entonces qué mellor forma de dar a coñecer a este mundo da vela que da man de Iago e de Fernando, que é o comodoro do Náutico. Esta escola de verán infantil nace da inquietude que hai no Náutico de Portosín de que os nenos da contorna coñezan este deporte e o poidan practicar. Por outra parte, tamén teníamos moito interés no Club Náutico en abrir pues, as puertas a que se conociese o mundo da vela, a quitarle esa etiqueta de elitista injusta, porque bueno, un niño de nuestra escuela pues, con unos precios pues, muy, muy razonables, estamos hablando de, en el caso de la escuela municipal, 39 euros al mes, practica todas las semanas un día a tiempo completo, el club pone los barcos, pone los chalecos, pone los monitores, de manera que el niño lo único que tiene que hacer pues, es personarse en nuestras instalaciones. Ademais, para dar a conocer este deporte para os nenos que queiran sumarse por primeira vez, o primeiro mes este de octubre será gratuito para que puedan probar o deporte. O olímpico Iago López Marra comezou de neno no mundo da vela, polo que quere que os máis mozos sigan practicando este deporte. Un pouco tamén por falar, a min gustei moito intentar promover a canteira, que a verdade que por sorte levamos 2 anos no Náutico Club Náutico de Portosín en crecendo, de que cada ano, desde fai 3 anos de que empezamos a promover a vela infantil, vai medrando este número, pero sobre todo o noso objetivo, a nosa prioridade, é facer medrar, facer coñecer este deporte aos nenos do Concello. Como eu, eso, vivía 200 metros do Náutico, para min era como ir de festa, ¿no? En plan, salía do colexo e ia escapando para o Náutico para facer calquer cousa. Bueno, eso pues, é un privilexio, poder dispoñer estas instalacións neste Concello, creo que hai no que potenciar, temos que implicarnos todos para... Mañá haberá unha reunión en Portosín cos pais e os nenos interesados para informarles de todos os detalles. Por momento xa hai 24 alumnos apuntados nesta terceira edición da Escola Municipal de Vela de Portosón.